Burgos, no partido diante do Ribadeo, sería o líder en solitario. Un partido diante do Barbadas, ninguén gañara no campo do Barbadas, que foi disputadísimo, que tivo moitas ocasións, e no que houve un par de fallos que quero subliñar. Este de Hugo García... Realmente aí o... Era complicado botar afora. Qué raro, ver a Hugo fallar eso. E sobre todo esta dobre oportunidade pro Barbadas. Primeiro remate o Pau e despois remate o Traveseiro. Remata o Pau Quintairos e o Traveseiro Vieites. Unha man polo medio. E o que dicimos da sorte dos campeóns, na xogada posterior, lanzamento de falta e gol de Comesaña. Un calco do Barça-Celta. A verdade é que o Londres, bueno, está aí Josiño, un adestrador que... Boas incorporacións este ano, con Rubén, con Gustavo Souto, na portería Manu Taboas, ainda que agora está a xogar Martín. Bueno, fixo un bo equipo. Aí estaba Ledicia, e mira, a Ledicia do porteiro, porque era un triunfo complicado.